Os afeccionados do Deportivo continúan sin disfrutar dunha victoria do filial branco-azul en Abegondo esta temporada. Eso que desta volta empezou ben o asunto. Iván Pérez enviaba o balón á cruceta no primeiro disparo. Foi un espellismo. Pouco a pouco o Racing B foise facendo co partido e dispuxo de ocasións tan claras como esta na que con mano batido Sergio envía o balón ao lateral da rede. Os 6 minutos da reanudación puidéronse complicar as cousas por este penalti que asubiu o árbitro o entender empurrón de Juan Angauri. A verdade é que protestas non houbo moitas. Menos mal que Manu adiviñou a dirección do disparo de Rubén e a súa defensa completaría a xogada. Mediada a segunda metade chegaron os mellores momentos dun Deportivo B que mesmo puxo cerco á portería visitante. Foron 15 minutos de auténtico asedio nos que Mario Fernández foi o gran protagonista. Só houve unha ocasión na que a fortuna non estivo cos locais. Co porteiro batido, este disparo de Iván Pérez foise á base do poste. Quedaban 5 minutos e non habería máis que outra ocasión, pero neste caso para o Racing B. Claro que sin consecuencias para un marcador que deixou os locais contentos a medias. Hai que ter en conta que Manu parou un penalti e, bueno, tamén hai que valorar este punto agora porque podríamos acabar o partido con 0 puntos, entonces, bueno, hai que estar por unha parte pues tamén satisfeitos por polo menos empezar a sumar. Haberá que esperar a próxima para estrear o capítulo de victorias na casa.